O Alba Partís está sendo toda unha revolución. Hoxe acaban de publicar as listas completas con un 56% de candidatas, mulleres. Entre elas, moi conocida en Santiago, en Galicia, porque nos visitou durante a campaña do Yes Scotland. Tasmina Ahmed Sik, acabo de falar con ela agora mesmo. Mañán empeza pois, a presentación oficial da candidatura e xa vos podo anunciar que, si todo vai ben, poderei ofrecervos unha entrevista para Rosalía TV con Alex Salmond. Vamos ver, está habendo moitísima confrontación nas redes, xente pois, que non entende esta presentación do Alba Partit, di que ataca o S&P, o Alba Partit está ofrecendo e está pedindo o voto na primeira, no primeiro voto de circunscripción ao Scottish National Party e o segundo o, as listas regionales, as listas, os votos das listas que sempre se perden pois, por centos de miles. Se a estrategia sale ben, poden conseguir esa supermaioría que les acadan, que queren acadar. Pero o peor de todas estas cousas é sempre ese enfrentamento, esa gana de querer acaparar o movemento e tomar o movemento e ese Scotland ou todo o movemento pro-independentista como se xa estivera aí e nada tiveran que facer para mantelo. O movemento pro-independentista, como vos teño contado, está moi, moi enfadado, está moi desesperado, estaba sin forza e o que estamos vendo é todo reverberando nas redes e nas rúas. A xente coa que falo eu en Escocia esperaban algo así, esperaban o Alba Partit ou algo similar ao Alba Partit. Cambioulles totalmente a faciana. Seguirei vos contando e seguirei actualizando as noticias.